98 euros enche o coche. Como di Rocío, o combustible está increíble, pero atención, non deixo de pensar na autoestrada P9, xa sabedes, unha das máis caras de toda España, Poñemos coche, poñemos combustible, poñemos peaxes. Mirad os prezos que centos de condutores galegos teñen que pagar cada día que se desplazan polo eixo atlántico pola autoestrada AP9. Mirade, facemos dous percorridos dos que máis se empregan, entre Vigo e Santiago para traballar e de volta. Sabedes que se tedes telepeaxe e se facedes o viaxe en 24 horas, a volta non se vos cobra. Aquí vámoslo facer sen ter telepeaxe. Combustible, 26 euros, 13 máis 13, peaxe son máis de 25 euros en total. Ir e volver de Vigo a Santiago na autoestrada AP9 máis de 51 euros en combustibles e peaxe. Outra dos traxectos máis recorrentes, Santiago a Coruña, combustible 24 euros, 12 para ir, 12 para volver. As peaxes, mirada a peaxe, entre Santiago a Coruña 8,80, así que de volta 17,60 en total, temos que pagar 41,60 euros. Son datos que nos chama moitísima atención. Mirade, fixemos un experimento, collemos un billete de avión para ir a Barcelona a finais deste mes de marzo e volver a comezos de abril, que nos fan falta vacacións, e mirado o prezo, nin 36 euros, moito máis barato co que temos aquí. Como non nos podemos ir de vacacións aínda a Barcelona en avión, hoxe nos collemos o coche e fomos por aquí, de Pontevedra a Ferrol, e preparada a calculadora, ou mellor non, porque a verdade que os prezos mancan. Soben os carburantes, soben as peaxes e circular pola P9 está cada vez máis difícil para o noso peto. Así que nós hoxe quixemos facer a proba. Imos ir desde aquí, desde Pontevedra, ata Ferrol para saber canto temos que desembolsar facendo este traxecto. Primeira parada, botar combustible. O noso coche leva diésel, está agora mesmo a 1,80 € o litro. Para que vos fagades unha idea, de Pontevedra a Ferrol e de volta verá uns 310 kilómetros, máis ou menos. Iso significa que imos consumir medio depósito, uns 25 litros. 25 litros por 1,80, imos pagar aquí na gasolineira uns 45 euros. Está caro, pero bueno, a ver se mejora dentro de unos días. É un gasto moi abusivo, claro. O carburante ahora mismo é prohibitivo. Pois aquí temos esta primeira sinal, a 1 kilómetro temos a primeira peaxe que atopamos no noso percorrido. Imos facer a parada, imos pagar e a ver por canto nos sae esta primeira peaxe. Pois temos que anotar na listaxe os primeiros 7,55 €. Terceira parada desta viaxe, segunda peaxe na que paramos, así que imos ver canto nos custa desta volta. Neste caso, deberemos abonar 7,85 €. Último pago antes de chegar ao noso destino. E a nosa conta temos que engadirlle outros 4,10 €. Se me levas tempo, prefires ir por fora, moitas veces, claro. Para non pagalos ou que? Sí, se podo aforralo, o carto que pagas en ese chive ben para o combustible, eso digo logo. Carísimo. Pero bueno, eso entiendo que lo marcan y ya está, hay que pagar. Vais eche máis ahora mismo, bueno, ibas eche máis en peaxe que en carburante, ahora non, ahora volve a ser outra vez ao revés, ¿no? Bueno, ahora mismo da AP9 non se están acordando máis do carburante porque ahora mismo é o que é noticia e o que está realmente sangrando os bolsillos, ¿no? Chegou o momento, facer os cálculos. Na nosa viaxe ata aquí ata Ferrol gastamos 7,55 € da primeira peaxe. A isto temos que sumarlle os 7,85 € da segunda e os 4,10 € da terceira e última peaxe. Isto danos un total de 19,5 €. Ollo, só ida, polo tanto hai que multiplicalo por 2 para saber canto é a viaxe completa. Fan un total de 39 € só en peaxes, pero tamén repostamos, así que sumamos eses 45 € que gastamos na gasolineira. En total, 84 € foi o que gastamos en vir desde Pontevedra ata Ferrol e volver.